e que en nome do Grupo Popular de Galicia lle dea a traslado a os familiares eh, dos soldados españoles falecidos en Afganistán do noso máis sentido pésame, así como da nosa solidariedade plena eh, tanto coas Forzas Armadas Españolas como xa máis personalmente cos responsables políticos que neste momento están ao frente eh do Ministerio de Defensa, eh aos que lles queremos tamén amosar a nosa solidaridade polo eh difícil momento que están a pasar. Eh desexamos moito e con de todo o corazón que os soldados que están eh heridos aí podan recuperarse o máis asina posible.